que ten moito que ver. Ten unha pistola, joder, mira pues, o cinturón debe de pensar ya granel. Non vai a ser que se lle callan os patacas. Vaya nivel, elevan as botas facendo xogo que a porra patada por la zona cara ou para pa. Pero ti que coño desayunas, desgraciado? Moito máis hijo putas corregiles atacan a primeira de cambio. Tengo 2% de inteligencia máis que os caballos. Dalle gracias al Señor que jodense, quedarse en la situación despelotado por un cantón disfrazado que te quites con el lado. Son los pilares más importantes. Solo somos números secos, todos nos controlados, todos los pastores que